Estamos. Ben, nós o que vamos facer vai ser, tanto Cristina, Melody e eu, fundamos un hotel en réxime de alquiler. Alquilámolo porque desta maneira a instalación xa están construídas, temos, temos que facer un desembolso económico moito menor e desde o primer día xa vamos estar facturando, xa estábamos estar facturando e ingresando diñeiro. O noso hotel caracterízase por estar nun entorno rural, pero a tan solo 5 km do centro de Viveiro e das playas de Covas e Area. Temos un hotel de 4 estrelas con unhas instalacións inmellorables porque nosotros vamos nos centrar sobre todo na celebración de eventos. Por que facemos isto? Porque cos eventos o que facemos é compaginalo cos diferentes departamentos que vai ter o noso hotel. É dicir, organizando congresos, reunións ou cenas baile, o que facemos é potenciar a restauración, facer que os nosos clientes se queden a dormir e que participen nos propios eventos. Isto tamén é unha diferencia con respecto á competencia, ademais de organizar rutas e excursións ao resto da comarca, potenciando a Mariña como un destino único, o que sería levar os nosos clientes á Praia das Catedrais, a ver a Catedral de Mondoñedo, a facer rutas de senderismo ao Fociño do Porco ou ao Pozo da Ferida, ou leválos a cabalo á Fraga das Saimas ou aos Eucaliptos de Chavín. Este é o noso proxecto de empresa, un hotel de calidad, nun entorno natural, ao lado do centro de Viveiro.